One foot in front of the other. Benvidos a unha nova edición de Padexando. Nesta ocasión desprazámonos ata Verducido, Pontevedra. A temporada en augas tranquilas queda inaugurada coa celebración deste Campeonato Galego de Inverno nas modalidades de K1 e C1. Estaba previsto que a competición se disputara en Castrelo de Miño, pero por razóns organizativas optouse pola pista David Cal. Debido ás características do campo de regatas, tamén cambiou un chisco o formato da competición. Os participantes juniors, seniors e veteranos tiñan que realizar unha primeira volta ceabogando aos 1000 metros e dúas máis aos 750 para completar unha distancia total de 5000 metros. Últimos preparativos antes de sair á auga é que os participantes son conscientes de que non cumprir coa normativa en temas relacionados co dorsal ou coas medidas de seguridade das embarcacións pode ser causa de descalificación. Antes de sair á auga, un dos temas de conversación era como se aplicar o réxime disciplinario. Esta temporada semella que os xuíces van ser máis estrictos a hora de aplicar as sancións. Para controlar as saídas ou as ceabogas, o regulamento ofrece a potestade de impoñer avisos aos padexeiros que non se aliñen correctamente ou salten unha boia. A primeira advertencia implica unha penalización de 30 segundos, a segunda supón o abandono da competición. Despois duns meses sen competir, notábase certa ansia no ambiente. Arrancaban as carreiras coas canoas senior e junior que compartían liña de saída. Unha participación modesta, 5 deportistas por categoría, pero xa van comprobar a canoa feminina non deixa de medrar. Despois de ser unha das kayakistas con máis talento, mesmo representou a selección española en campeonatos internacionais, o paso a canoa de Raquel da Costa, agora nas Torres, evoluciona con paso firme. Técnica moi coidada e a serenidade propia dunha deportista do seu nivel fan que sexa unha candidata a facer cousas importantes nesta temporada previa aos xogos. Entre as juniors mandaban Antía Romero dos Rías Baixas, subcampeona de España na distancia, que subía de categoría, e Nuria Rodiño do Cidade de Pontevedra, demostrando que unha magnífica alumna das grandes canoístas do seu clube, como María de la Peña ou Antía Otero. Da Costa controlaba carreiras en dificultades, detrás destacaban Jennifer Casal do Cidade, que nos permitiu montarlle unha cámara na canoa, e Raquel Rodríguez do Portonovo, que cedía a metade de carreira a segunda posición. Conseguía o título Raquel da Costa, que hai tan só uns anos, no 2016, nesta mesma pista se proclamaba subcampeoa senior, pero en K1. Salí un poco atrás porque tenía un poco de miedo a sobrepasarme con esto de los avisos, pero bueno, bien, salvo las ciabogas, que todavía necesito ponerle ahí un timón a la canoa porque no ciabogo muy bien, pero bueno, del resto bien. A segunda posición era finalmente para Jennifer Casal e o bronce para Raquel Rodríguez. Xusto detrás chegaba Antía Romero, que conseguía o ouro na categoría junior. A 30 segundos entraba na meta Nuria Rodiño. Moi distanciada chegaba Claudia Mínguez dos Rías Baixas. A saída máis multitudinaria nas canoas foi a categoría senior masculina. A pesar de algunha ausencia de renome, 24 deportistas partiron na busca do título. Estas imaxes aéreas amosan como despois do esforzo dos metros iniciais, todos os competidores foron buscando padexar en grupo. Dende os 1000 metros, os dous homes co mellor currículo colleron a dianteira.
Diego Romero, que vende facer unha das mellores temporadas da súa carreira, e Manu Garrido, o canoísta, que sempre lle pon complicado o equipo do Breogán. Un pequeno cambio na cadencia na Ceaboga 2000, Jaime Duro íase unir a festa. Unha carreira moi táctica, Garrido e Romero non desaproveitaron ningunha das viradas para facer sufrir o canoísta do Cidade de Pontevedra, que finalmente ia acabar sucumbindo. No man a man, Garrido ia por a proba a Romero, pero non consegue o obxectivo. Última intentona do canoísta do Salnés, pero coa lección ben aprendida, o subcampeón do mundo de maratón 2017 aguanta o envite. A situación estaba destinada a resolverse o sprint e volveu ser Diego Romero o que atravesaba a liña de meta en primeira posición, nun 5000 moi sufrido polo empuxe de Manu Garrido. Repetíanse os postos do campeonato do 2018. A 35 segundos entraba Jaime Duro, incapaz nesta ocasión de facerlle fronte a Romero e Garrido. Rubén da Silva do Tudense entraba cuarto e Mario Rey do Firrete quinto. Varios regresos á competición puidemos ver nos veteranos, 4 categorías, cunha participación de 13 deportistas. E o gran protagonista foi Ramón Ferro, agora no Ribadumia, que despois de moitas medallas en mundiais europeos de maratón, volvía a competición tras anuncio a súa retirada. Con el padexaba Xosé Vales do Betanzos, que puxo máis dunha ocasión a pretos o gran David Cal. Vales e Ferro non eran da mesma categoría, pero sí Míguez e Cacabelos, da 50-54, que foron a par toda a carreira. Rafael González do Tudense mandaba na categoría 45-49, final sen emoción, pero moi fermoso grazas ao sorriso de Ramón Ferro, que gañaba en 40-44. Vales facía o mesmo na categoría de 35-39. En un final entre amigos, Cacabelos entraba por diante de Enrique Míguez. Dous claros exemplos de como se dignifica un deporte. Tamén entraron en posición de honra Jesús Pérez Rial, Irmá de Perucho ou Manuel Iglesias, do Cidade de Pontevedra. Os juniors pechaban o programa das canoas neste campeonato galego de inverno. 27 participantes que se exprimiron nos primeiros metros e que deixaban unha das imaxes da xornada, esa V invertida tan propia das regatas do medio fondo. En 2000 metros, 3 deportistas colleron a cabeza: Ángel Fuego, Martín Jácome e un dos maiores talentos da canoa na actualidade, Manuel Fontán. E xa a unha distancia máis que respetable padexaba o grosso do pelotón. O rapaz do Ribadumia, cun ritmo non demasiado exixente pero constante, foi controlando os seus acompañantes ata que a falta duns poucos centos de metros cambiaba a frecuencia de padexada. Un cambio que era dabondo para gañar o título por diante de Ángel Fuego e dun castigado Martín Jácome. Cuarto ia entrar Abel da Costa do Aldán e quinto José Ramón Vázquez do Rías Baixas. Saída moi explosiva de Tania Fernández, que collía unha lixeira vantaxe na categoría senior. Tania, que ven de ser premiada pola Federación Galega como a mellor deportista do 2018, lideraba o grupo das 6 elixidas, que en dos 500 metros deixaban claro que se ian repartir as medallas. Na cabeza tamén estaba Tania Álvarez, que levaba unha cámara na piragua, que coñece perfectamente a padexeira do Tudense, xa que conseguían un bronce no último mundial de maratón en K2. Outra deportista do Breogán, Natalia García, estaba pendente de todos os movementos. Carla Frieiro, a junior máis prometedora do panorama, subía de categoría e tamén loitaba por aguantar entre as mellores.
experimentada Ana Varela, despois de perder uns metros, volvía de anteira, levando a onda a padexeira do fluvial Martina Larroza. Nunha das últimas ceabogas, Tania Fernández rompía a carreira e estiraba o grupo ata convertelo nunha ringleira. A única que aguantaba o tipo era Natalia García, que ia entrar a un barco de distancia. O título consecutivo para a padexeira de Lugo nas filas do Tudense, que está no mellor momento da súa carreira. O bronce ia ser para a deportista do Val do Dubra, Ana Varela, que volve coller a forma despois de ser nai. Dani Álvarez entraba cuarta, pero por unha penalización de 30 segundos quedaba relegada a sexta posición. As beneficiadas foron Carla Frieiro e Martina Larroza. Carla quedaba preto das medallas na categoría senior, polo que ao non poder competir coas xuvenís deixaba esta carreira sen a gran dominadora. 25 deportistas tomaban a saída, pero serían dúas as grandes protagonistas da proba. Lara Feijó do kayak tudense e Irene Lata do Ría de Betanzos mantiñan unha velocidade casi imposible para o resto de competidoras. Optaron pola colaboración, co que se ian alternando na cabeza. Coas cartas en riba do tapete, Lara Feijó, máis experimentada nese tipo de situacións, conseguía o título galego nesta categoría xuvenil. 17 participantes entre as tres categorías de muller veteranas, ilustres do piragüismo galego, que seguen en activo, como Rosa Barros do Cobres, que demostrou dende o comezo a súa superioridade na categoría 45 a 49. Estas son as regatas as que teñen que aprender os máis pequenos. Interpretar ben as condicións da auga e unha estrategia apropiada aumentan de forma considerable as posibilidades de éxito. Xa non son as máis rápidas, pero tácticamente padexeiras como María Rodríguez, que mandaba na categoría 40 a 44, ou María del Palacio, do Olívico, líder entre as de 35 a 39, compiten de maneira impecable. Ao final, o mellor tempo das tres categorías foi para María Rodríguez do Ría de Aldán, con 25 minutos e 47 segundos. Xa na saída se notaba que os favoritos da categoría junior se estaban marcando uns os outros e rápido colleron distancia. Joaquín Iglesias e Miguel Paz do Verducido, xunto co rapaz de Ames, Gaby Martínez e Manu Rivas do Naval, imprimiron un ritmo imposible para os demais competidores. Na segunda parte da proba, os dous deportistas locais colleron a lixeira vantaxe. As ceabogas, ademais de volver ser determinantes, deixaron unha das imaxes máis fermosas deste campeonato galego. Nos últimos 750 metros rematou a colaboración entre Iglesias e Paz en un sprint longuísimo. Miguel Paz demostraba que aforrara un chisco máis de forzas, dabondo para conseguir o título na casa. Entraba Gabriel Martínez dos Ribeiras do Tambre, actual campeón de España en 200 metros. Martínez abría o tempo de control e deixaba 20 participantes a máis de 3 minutos, polo tanto, non puntuaban para a clasificación por clubes. Máis de 80 participantes, distribuídos en 6 categorías de veteranos, tomaban a saída, deportistas entre os 35 e os 64 anos. Antonio Polo do Xuvenil chegaba primeiro a Ceaboga 2000 metros realizando un auténtico tempazo. Por detrás todo por decidir. Unha progresión constante, chegaban a cabeza Adolfo Monteagudo do Ría de Betanzos e Bernardo Sánchez do Fluvial de Lugo. Ao contrario que noutras regatas, nesta puidemos ver moitos grupos, pero de 3 ou 4 unidades. Polo levaba o peso da carreira, mentres Monteagudo aguantábase en contratempos. No único intre onde se puido ver a proa do deportista do Betanzos na cabeza foi na foto finish. Monteagudo demostraba paciencia e veteranía, Polo amosábase amolado. Formidable carreira de Bernardo Sánchez, que gañaba en 45-49. Terceiro na categoría de Monteagudo era Alberto Viaño. E así de contento entraba Enrique do Barro, gañador en 50 a 54.
Máis de 2 minutos despois entraban os primeiros na de 35 a 39, carrera do Barco e Pérez Sotelino do Vilaboa. Francisco Vázquez conseguía o título entre os de 55 a 59 e Celso Martínez do Cidade gañaba na de 60 a 64. E deixamos o prato forte para o final. Un auténtico espectáculo ver a máis de 90 seniors loitando para coller unha boa posición nos primeiros metros deste derradeiro 5000 do Campeonato de Inverno. Xa son moitas as temporadas onde o Tudense non só conta co maior número de participantes na categoría, senón que ano tras ano son os rivais a batir. Unha cadencia moi elevada, o catalán Albert Martí, unha das grandes bazas do Tudense, asumía a responsabilidade do grupo principal, no que tamén estaba Iván Alonso, que cunha cámara no seu K1 aportaba unha visión diferente. Rubén Millán, gañador do campeonato no 2018 e tamén do Tudense, dáballe a alternativa a Martí, o que descolgaba unha parte importante de padexeiros. Na medalla da carreira, tan só 7 tiñan opcións de título, 3 do Tudense, Martí, Millán e Lechuga, Carrera do Firrete, Alonso e Sobrado do Olívico e Monteagudo do Naval. Como ven, a cantidade de ondas que forman as embarcacións fixo que para moitos Ciabogar case fora unha odisea. What's happening? Looking through the glass, find the wrong within the past, knowing we are the youth. Os integrantes do grupo de cabeza foron no treito final comprobando como estaban de forzas os rivais. Puídose ver algún que outro tirón que lle fixo moito dano a Lechuga e a Monteagudo, que perdían a comba, 5 padexeiros para 3 medallas. O primeiro en atacar foi Óscar Carrera, que a pesar de dar un paso ao lado no equipo nacional, mantén intacta a súa calidade, un ritmo demoledor, o que Albert Martí lle sacou todo o rédito posible. O internacional do Tudense aproveitou o empuxe do Olímpico para conseguir o terceiro título do día pro Club de Tui. Por mor dunha penalización, Iván Alonso, que entraba segundo, tiña que conformarse coa quinta posición. O podio completaríano Óscar Carrera e Jaime Sobrado. Salimos fuertes, la intención era juntarnos con Rubén Millán en el 500 y con Sebastián. Pasaban los metros, los kilómetros y me encontraba muy cómodo y al final pues me puse a ola de Rubén y los últimos 100 metros arranqué y me dieron las fuerzas para poder ganar. Remataba a primeira proba importante desta apaixonante temporada onde se van decidir cousas fundamentais para o piragüismo galego. E como sempre dicimos no programa, xa os vimos na auga e agora queremos velos no podio. No medio desta cerimonia de podio gardouse un minuto de silencio en memoria de Pablo Leyenda. Premios individuais remataban cos seniors con Albert Martí no máis alto do caixón. Despois comezaba a entrega por clubes nas distintas ligas.
Hoy es todo, ata próxima.